Que tal, saúdos, moi boa noite, benvidos a Vía V, martes 2 de abril. Ana Miranda, moi boa noite. Hola, moi boa noite. Bueno, Ana Miranda é eurodiputada do Bloque Nacionalista Galego dende xaneiro do ano pasado, pero unha gran coñecedora do funcionamento das institucións europeas, da Unión Europea, porque leva vencellada o seu funcionamento dende antes de ser eurodiputada. E chega aquí a Vía V nun momento en que a Unión Europea non pasa polo seu mellor momento de credibilidade entre a población española, supoño que como consecuencia da crise económica. Esa sensación que temos aquí nestes momentos de que funciona mal a Unión Europea, é certa? A ver, o que é evidente é que Europa como proxecto era un proxecto común, en construcción permanente, que significou até, polo menos, até un determinado momento, un proceso de paz, de democracia, un espazo común na defensa dos dereitos, das libertades, posiblemente incomparable co resto do mundo, non? Pero a día de hoxe, ese espazo común, ese proxecto en construcción, resulta que pasa como todos os proxectos, altos e baixos, e nestes momentos está nun momento baixo que resposta tamén á idea de que hai dúas Europas. Hai unha Europa social, unha Europa dos povos, que é a que defende o BNG, e hai unha Europa neoliberal, unha Europa que defende os mercados, unha Europa insolidaria, profundamente asocial, que a Europa que está nestes momentos pois levando a voz cantante nas decisións e ademais que está resultando ser insuficiente na loita contra a crise. E ese debate, fala Ana Miranda do BNG, pero ese debate dentro dos eurodiputados da Unión Europea existe, quero dicir, hai un núcleo crítico de eurodiputados que consideran que este tipo de políticas que se están impoñendo, algúns dicen que directamente dende Alemania, non son as acaídas para sair deste atolladero? Sí, por suposto que hai ese debate, ademais dase frecuentemente en todo tipo de iniciativas que votamos no plenario, nos debates tamén nas comisións parlamentarias, que é, igual que en todos os parlamentos, o lugar de funcionamento común dunha cámara como é unha cámara de máis, pois, tan amplia, con 754 membros, e temos ese debate recurrentemente. Ás veces hai 600 e pico votos, e 100 de diferencia. Eses 100 votos poden ser as posicións que están coa cidadanía, que están por esa Europa social, por esa Europa dos povos, e dende logo o grupo no que está o BNG, que é o Grupo Verdes Alianza Libre Europea, con 59 membros, está nesa posición, nunha posición crítica con esta Unión Europea. Nós queríamos unha Europa diferente, e non renunciamos, por suposto, como galegos, como galegas, a ser europeos. Somos europeos, pero daquela outra Europa que a que defendemos tamén na Eurocámara. Hai quen ten a sensación nestes momentos que se España non estivera na Unión Europea, tería máis mecanismos, digamos, para correxir os graves problemas estructurais que parece que é evidente que temos. É así? É difícil de prever. É difícil de prever. Tes situacións de estados que lles vai moi ben sen estar na Unión Europea, como pode ser Suiza ou a mesma Noruega, e tes situacións de estados que seguramente non poderían estar sen a Unión Europea. Refírome que hai políticas de calado moito máis neoliberal que nos están facendo verdadeiro dano, pero tamén houbo outros beneficios por estar en Europa, uns beneficios pois no tema fundamentalmente da cohesión social. Sí. Entón, é moi difícil de prever nestes momentos. O que si está claro que para Galiza ten unhas consecuencias moi complicadas, porque cando entramos na Unión Europea no 86, pois a entrada fíxose cun punto de partida moi prexudicial, non se tiveron en conta os sectores productivos, o que se denomina o pecado orixinal de entrada na Unión Europea, na que non se teñen en conta a uns sectores de tantísima importancia como pode ser o pesqueiro, como pode ser o agro, como pode ser o noso naval. E daquela, pois, con esa entrada xa mal feita, as consecuencias pois viñeron despois. Entón, a día de hoxe sería moi difícil de prever, pero que está claro que con esta Europa non imos ben, pero sí con aquela Europa social e dos povos que nos defendemos. E ata onde vai chegar esa Europa neoliberal que a que está marcando o ritmo, que parece que non ten a intención de modificar as políticas? Pois hai a sensación de que isto non vai ter fin, que estamos falando de España, pero poderíamos falar tamén de Portugal, lóxicamente de Grecia. Ana, ata onde crees ti que van chegar? Pois ata onde a cidadanía queira, porque esta Europa actual é unha configuración de estados. Nos poñemos xa na posición de que a actual Unión Europea está formada fundamentalmente por tres institucións, que son as tres patas, os tres pilares dese proxecto común que falábamos antes, que está nestes momentos desvirtuado e que está errado, que está indo por mal camiño, no que a cidadanía sinte un verdadeiro euroescepticismo, non se sinte reflectida. Por que? Porque tanto no Consello, que é a representación dos 27 estados membros, nos que hai que lembrar que 21 estados están gobernados pola dereita, 21 de 27. E despois está a Comisión Europea, que elixe tamén un colexio de comisarios e de comisarias, e resulta que quen os elixe? Os estados. E logo está o Parlamento Europeo, que é a única institución elexida directamente pola cidadanía e pola sociedade. Entón, nesa Eurocámara, na que temos a voz directa e podemos estar os cidadáns e as cidadáns directamente representados co noso voto, pois resulta que a maioría tamén a ten as dereitas e os partidos conservadores. E, polo tanto, por quen está gobernada Europa? Aparte, pois, polos poderes financeiros e económicos dos que eses estados xa conservadores e de dereitas se fan eco e lle fan moito máis caso que a propia cidadanía, está gobernada por partidos de dereitas que non están dando solucións á crise nen á situación pois tan fatídica e tan desgraciada que están pasando moitas familias. Pero eso vai mudar, hai eleccións o vindeiro ano, no mes de maio, creo que me acaba de confirmar, sí, o 25. O 25 de maio. Vai mudar isto? Eso depende do que quere a cidadanía, depende do que queren os cidadáns co seu voto. Se prefiren ter alguén que defenda os intereses de Galiza, que defenda esa Europa social, esa Europa dos povos, que defenda os seus problemas concretos, problemas pero moi concretos de cada día, problemas das preferentes, problemas dos desahuciamentos, as cuestións relacionadas co sector agrario, co sector pesqueiro, co mundo do medio ambiente, porque tamén se trata o saneamento das rías, por exemplo, ou quere formacións políticas que van ali a votar o que lle diga o seu partido e que non teñen nada que ver pois nin con esa Europa social nin con esa idea hai outra de país. Forma real de facer as cousas. Poño un exemplo moi concreto. O caso de Francia, gana as eleccións, como todos sabemos, François Hollande, que en principio tiña unha folla de ruta distinta, que pretendía introducir unha forma diferente de sair da crise, o que acabou sucedendo con transcurso dos meses, e que moitas das cousas que tiña previsto facer, o que prometera facer durante a campaña electoral, parece que non é quen de facelas. De xeito, parece que nestes momentos o presidente con menos popularidade da historia da República Francesa. É posible, porque supoño que haberá quen diga que este discurso, que é moito máis comprable para a cidadanía, é utópico e imposible de realizar. Bueno, porque moitos gobernos socialdemócratas sí que é certo que aplicaron tamén políticas de dereitas. Entón, o que temos que ver no caso desa creación dunha Europa diferente e que defenda realmente aos cidadáns que están padecendo os efectos da crise, é buscar alternativas. Neste caso, eu falo ou represento a unha alternativa que é real, que pode pois defender outra Europa tamén, que non só defende outra Galiza, senón outra Europa posible. E, polo tanto, o que non podemos é resignarnos nesa idea de que as cousas non se poden mudar, de que non se poden cambiar, senón buscar alternativas, buscar solucións, buscar posibilidades e non resignarnos co sistema pois de actual Unión Europea que está francamente pois vendida aos poderes financeiros. De que alternativas concretas falamos? Por exemplo, unha da cousa que temos interiorizado nestes últimos tempos, sí ou sí, é o famoso cumplimento do déficit público. Esa norma que introduce Europa, que, bueno, que se vai negociando máis ou menos, pero que condiciona todas as políticas que se levan a cabo dentro dun Estado. No voso caso, seríades partidarios de ser máis flexible con o cumplimento deste déficit público? A cuestión é que o cumprimento do déficit, que está claro que é unha imposición total na que, ademais, non se pediu un acordo, non se pediu democráticamente unha votación para que a cidadanía pudera decidir sobre eso, o que está claro é que está impoñendo unha presión sobre as políticas sociais. Nós defendemos que se manteñan as políticas sociais, que se manteña o gasto público, que non haxa recortes, defendemos unha banca pública galega, defendémoslo sempre nestes últimos anos. Banca pública hai neste momento, nacionalizada. Sí, efectivamente, pero defendemos un sistema financiero galego que tamén poida facer frente a esas situacións. Que acontece? Que os estados, hoxe en día, os estados tal como están están configurados son presos totalmente, pois, desas decisións do Banco Central Europeo, que non funcionan ni siquiera democráticamente, e das decisións tomadas por gobernos que non exercen o seu papel de goberno, de gobernanza, a denominada de gobernanza económica. Simplemente din que sí a todo e non se plantan. Acabamos de ver que en Chipre, pois, por exemplo, se plantaron, non? Entón, hai posibilidades de dicir que non, de dicir que non a débeda ilexítima. Había un artigo moi interesante estes días dun sociólogo belga, Derek Toussaint, para dicir non a débeda ilexítima. Hai posibilidades de facer as cousas de outra maneira. Estáse debatendo agora no Parlamento Europeo todo o que é o marco financiero multianual, e haberá que ver en determinado momento, cando veña a votación ao plenario do Parlamento Europeo, pois haberá que ver que si se reducen as políticas sociais, as políticas de cohesión, que son tan importantísimas para o noso país, pois en determinado momento haberá que decir que non. Bueno, temos preparadas algunhas pezas para intentar meterlle o dente a esta historia da Unión Europea, sobre todo tendo en conta a gran sensibilidade que nestes momentos existe en España con determinadas políticas, con determinadas actitudes e con determinados investimentos que teñen que ver con o funcionamento da cousa pública. Chegou aquí a España, Ana me dirá si é tan intenso o debate ali ou non, que ten que ver ca organización da Unión Europea, que, como todos sabemos, está distribuída en tres sedes. Imos ver esa peza. El propio Pleno del Parlamento Europeo aprobaba una resolución el pasado año en la que reconoce que se lograría un sustancial ahorro si tuviera una sola sede. Actualmente tiene tres. Los plenos se celebran una vez al mes en Estrasburgo, en Francia, pero casi toda la actividad diaria, incluidas las comisiones, tienen lugar en Bruselas. La Secretaría General y las oficinas administrativas están en Luxemburgo. Un dispendio surrealista con el ánimo de contentar intereses que poco tienen que ver con la eficacia. Mantener los tres edificios, los desplazamientos de 749 eurodiputados, de parte de sus 46.000 funcionarios y de miles de documentos que residen en Bruselas y que viajan a Estrasburgo una vez al mes, ronda los 180 millones de euros cada año. Es más de un 10% del presupuesto del Parlamento para este ejercicio, fijado en 1.760 millones de euros. Tres sedes. A xente está aquí asistindo a unha política de recortes brutal que afecta a institucións públicas tamén, con propostas moi concretas, por exemplo, da presidenta de Castilla-La Mancha dicindo que os diputados non teñen que cobrar. A Unión Europea, que aquí está impoñendo determinadas políticas, ten esta estructura. É lóxico isto? O Parlamento Europeo ten esta estrutura porque así quedou fixada nos tratados. E os tratados din que ten tres sedes: unha en Francia, outra en Bélxica e outra en Luxemburgo. Esas tres sedes foron adoptadas polos estados. Voltamos ao de antes. Hai aí uns intereses dos estados en manter esas sedes. No caso de Francia é evidente que é por un interés político, por un interés económico, de que cada semana que imos ao plenario de Estrasburgo, pois móvese a economía, porque hai que coller hotel, hai que comer ali e tal. Móvese a economía de Estrasburgo, claro. Esa economía de Estrasburgo, pero mentras a cidadanía está pagando uns impostos para manter esas tres sedes. Polo tanto, noso grupo foi con toda rotundidade un dos grupos cos nosos 59 membros que pedimos que haxa só unha sede, o que lle chaman One Seat, que unha campaña moi forte que houbo, unha soa sede que este racionalizada, que ademais se reduzan moitos gastos, incluso de partidas económicas que nos pedimos concretamente que se reduciran, que eran innecesarias. Noso grupo, ademais, pediu repetidamente que había que racionalizar eso e facer entenderlle a Francia, pero Francia non quere dar o brazo a torcer. Aquí ninguén quere dar o brazo a torcer. Claro, entón, cada mes temos que ir coas nosas cantinas ali a Estrasburgo, ali onde se vota, e ademais agora non se pode votar en Bruxelas porque resulta que caiu o tellado. Efectivamente, caiu o sí, moi simbólico, isto foi moi simbólico. Sí, parece que é unha caída, pero esa outra Europa está aínda en pé, está aínda por construir, e, polo tanto, a esa outra Europa social non imos renunciar, aínda que caia o tellado, e temos que estar nese Parlamento porque temos unha representación para votar e para decir que queremos outro modelo europeo. Pero sí é evidente que hai que racionalizar todo eso, e por nós que non sexa, que pedimos repetidamente unha sede única, reducción Pero de que posibilidades partidas, de éxito crees que tedes? Reformar os tratados. Necesítase, sí, eso, claro, pero necesítase de que vai a ser unanimidade. Non? E Francia vai poñer sempre o veto. Estás Que acontece? Totalmente. Necesítase a unanimidade, Francia vai poñer o veto. Eu entendo que mellor a presión social, e nós estamos incluso manifestándonos ali en frente da propia sede do Parlamento moitas veces, levantando papéis, facendo campañas, asinando declaracións para pedir unha soa sede, porque é que non ten ningunha lógica, non ten ningunha lógica. Outro dos asuntos que seguro que Ana Miranda sabe que é obxecto de comentario permanente aquí en España, e supoño que noutros países membros, os sueldos dos eurodiputados. Imos velos no vídeo. Ser diputado europeo es un lujo al alcance de pocos. Desde el 2011, cada uno de los europarlamentarios tiene una asignación mensual de 6.200 euros netos. Pero su cotización no se queda ahí. Dieta para gastos generales. 4.300 euros mensuales, con los que deben sufragar los gastos en el estado en el que han sido elegidos. Gestión de la oficina de los diputados, teléfono, gastos postales, la compra o el mantenimiento de los equipos informáticos están en este capítulo. Dietas para ir a Bruselas o a Luxemburgo. Tienen derecho al reembolso del coste real de sus billetes para la asistencia a las reuniones hasta un límite equivalente a la tarifa business en avión. Cuentan también con dietas fijas para el abono de otros gastos de desplazamiento. Dietas por asistencia a las reuniones en la Unión Europea. El Parlamento abona una dieta fija de 304 euros por cada día de asistencia a las reuniones oficiales. Dieta fija anual. Pueden percibir hasta 4.243 euros al año presentando las facturas por otros viajes que hagan en calidad de eurodiputado. Por ejemplo, dar conferencias en un país distinto al suyo. Dietas por viajes fuera de la Unión Europea. Por las reuniones fuera de la Comunidad Europea, los diputados perciben 152 euros diarios, más gastos de alojamiento y desayuno. Asistentes. A todo esto hay que sumar que disponen de un máximo anual de 19.709 euros por diputado para asistencia, ya que los europarlamentarios pueden seleccionar a su propio personal. Si se suman todos los conceptos, un eurodiputado puede rondar los 15.000 euros al mes. Que decimos desto, Ana? Bueno, o que é evidente que son salarios moi altos. Eso está clarísimo. Eso depende despois de cada formación política, coas cartas financieras que cada formación temos. Nós no BNG témola aplicable, ademais, a rajatabla, e tamén depende da cotización, é dicir, esa cantidade neta, pois hai que pagar a Seguridade Social aquí porque non existe un convenio, ademais esa contribución financiera que facemos a nosa organización política, calquera representante, en calquera parlamento, nos concellos, en todas as organizacións. Logo, do tema dos gastos de asistencia, no noso caso, por exemplo, pois está repartido con representación, como somos unha coalición, con representación pois de outros grupos políticos. Antes non se facían contratos, eran contratos mercantís. Conseguimos a través do noso grupo parlamentar, do grupo no que está o BNG, conseguimos que os asistentes parlamentarios teñan un contrato laboral, que antes non se permitía. Había xente que lle pagaba, había eurodiputados que lle pagaban de forma mercantil cando traballaban ali pois moitas horas e cando... Entón, racionalizouse un pouco. Que pasa? Que o que sí é certo é que é un salario demasiado... Chamativo, polo menos. Sí, é demasiado... Aquí. Un salario, por exemplo, é demasiado alto. Os eurodiputados viaxan en business, por exemplo? Pois eu digolle o que fai esta humilde representante do BNG, que non viaxa nunca en business. Pero por decisión, ¿no? Por compromiso ético, por decisión ética personal, é unha decisión, digamos, ¿no? De que sei que viaxando en turista estou aforrando o Parlamento Europeo, primeiro porque é unha decisión que creo que temos que facer os representantes políticos, e segundo, porque sei que lle estou aforrando o Parlamento Europeo e, polo tanto, a ese erario público tamén que representa pois o Parlamento dos nosos impostos, que estou aforrando moito diñeiro. Pero cada semana. Ana Miranda é unha excepción. Viaxo, ademais, en compañías de baixo custe. Sí. Ana Miranda é unha excepción? Pois, a decirlle verdade, a maioría dos eurodiputados do Estado español e eurodiputadas si viaxan en business. A maioría. Eu creo que estaremos máis ou menos sobre 10 persoas que viaxamos en turista. Pero e esta sensación... É unha decisión que ademais tomamos, porque fanse as reservas na propia axencia do Parlamento ou por internet, é unha decisión que tomamos. Eu cada vez que fago unha reserva ali, digo, por favor, en turista e busquen a clase máis económica, por isto e por isto. Hai xente pois que non o fai, son decisións. E ademais, E que incluso hai persoas que só o fixeron ou cambiaron cando se desatou aquela polémica. Sí. Pero quen votou, hai que lembrar quen votou a favor das viaxes en turista na Eurocámara. Foi daquela o noso eurodiputado catalán, porque tiña Esquerra a representación, Oriol Junqueras, Raúl Romeva, outro eurodiputado nacionalista, que é Ramón Tremosa, Izaskun Bilbao. É dicir, ao final fomos representantes, pois, curiosamente, do nacionalismo, non? Pero non hai un debate con respecto a isto nestes momentos? Sí, hai un debate cada ano. Eurodiputados que está recoñecendo que non optan por esta vía, que parece que é o lóxico, tendo en conta o escenario que se atopan cando aterrizan en Barajas ou donde sexa, non, vamos, o fan tan tranquilamente. Pois, sinceramente, eu creo que hai moita xente que non lle importa, e iso dá pena, porque as veces que me teñen vido a min a saudar nos avións son moitísimas, no? Primeiro que ven a xente, oye, que tal por Bruxelas, saúdan. Eu sentiría vergoña, sentiría franca vergoña. Que estés representando, que sexas unha persoa, pois, do pobo para o pobo, representando ali, e creo que hai que dar exemplo, eso é o primeiro. Ademais, é que non é un mérito, é o que se espera de nós. Hai outra sensación que Ana Miranda me corrixirá seguro, que é bueno, a productividade, digamos, ahora que está tan de moda isto da productividade, sí, dos eurodiputados. Ana Miranda está aquí, agradecemos que estea, porque está nesa semana cada 2 meses, sí, bueno, que está na circunscripción, digamos, supoño que traballando, trasladando a este país, a Galicia neste caso, o traballo que se está facendo ali. Pero ten a impresión de que isto é tan automático en todos os casos, que realmente os representantes, os eurodiputados dos diferentes partidos, bueno, están facendo un traballo productivo para o país o que representan? Pois no caso do BNG é evidente que sí, porque nós temos un interés moi claro e ademais así o defendemos en todos os parlamentos nos que está representado o BNG, non? Que é defender os intereses galegos. Entón, cando estamos tamén aquí no terreo, cando estamos en Galiza, cando toca de vir, e toca frecuentemente, porque isto non é que veñamos nas fins de semana para ter unha pausa, senón para traballar, pois esta semana hai un acto sobre o sector do viño, sobre os dereitos de plantación, pois en Monforte. Temos reunións con moitos colectivos durante toda a semana. Esta famosa entrevista, por certo. Tamén un acto en Fisterra moi interesante para explicar a política agraria común e a política pesqueira, e así sucesivamente, non? Reunións cos afectados polas preferentes. Pero funciona ben a capacidade de un cidadán medianamente informado, xa non digo informadísimo, nin pouco informado, da media, un cidadán medio, un galego medio, ten posibilidade de acceder a un eurodiputado? Bueno, no caso noso, no caso do BNG, que respostamos a todas as preguntas que envían persoas, colectivos, asociacións, que envían frecuentemente, porque moita xente métese na páxina web, temos unha páxina web propia, temos a páxina web do propio Parlamento, no que están todos os datos colectivos frecuentemente que explican. O quen xa máis ou menos coñece o traballo do BNG e sabe que estamos aí para traballar para a sociedade e ademais para traballar polos nosos sectores productivos tamén en Europa, xa contacta directamente dende asociacións de pesca artesanal, dende asociacións pois relacionadas tamén coa dependencia, colectivos das preferentes que estuveron mesmo en Bruxelas, comizados por nós, asociacións agrarias, colectivos de todo tipo, non? Porque en Europa trátanse decisións de todo tipo e ademais todas as políticas europeas inciden na nosa vida diaria. Acceso total, acceso directo, resposto eu mesma aos correos porque é un acceso directo, non? No sentido de que hai que estar tamén para darlle unha resposta á cidadanía. E moitas veces pasan anécdotas simpáticas, como que hai no propio Parlamento un servicio de visitantes. Sí. Nese servicio de visitantes vai xente galega, entón mandan mensaxes anónimas que poñen veña, adiante, adiante con Galiza, viva a nosa lingua. E é bonito tamén que haxa xente que vai ali de turismo e que e deixan eso como se fora un libro de firmas, digamos, sí, pero sinten esa identificación, o mellor, esa identificación de Galiza en Europa. Resulta que o BNG, non? BNG, Galiza, Europa, como é un triángulo. Despois falaremos de Galiza, do BNG e de Europa, pero antes, por pechar un pouco este capítulo de sensacións que pode ter a cidadanía con respecto á Unión Europea, imos falar un pouco da xestión da crise que se está facendo, que xa comentábamos algo antes, pero por poñer casi titulares, imos velo. Una de las mayores críticas a la Unión Europea ha sido su gestión de la crisis y el credo de las políticas de austeridad dictadas por Berlín. El pensamiento único que brota de la capital alemana se ha impuesto al debate de fórmulas alternativas en el que debería ser el epicentro comunitario, en segundo plano, Bruselas. Voces partidarias de las propuestas de crecimiento como la de Hollande se han quedado solas y la idea de la Europa que camina a dos velocidades se ha impuesto. En el sur se preguntan cómo es posible que dos regiones de la misma eurozona, como son Baviera y Andalucía, puedan tener tasas de paro tan enfrentadas, del 3,8% en el primer caso y del 35% en el segundo. Una Europa de vencedores, los vecinos del norte que imponen las normas, y de vencidos que temen que, además de los ajustes, la crisis se lleve por delante sus ahorros. El caso de Chipre ha sido el colofón a otros tres rescates que por ahora no han conseguido salvar a sus países de la caída. Hablamos de Grecia, Portugal y también de Irlanda. Con Italia y España en la rampa de salida, el crack chipriota ha marcado un punto y aparte. Es la forma tan poco profesional y, si me atrevería a llamar, casi chapucera con que se ha tomado esta decisión. En el Eurogrupo empiezan a aparecer las primeras fisuras. Bueno, recuperábamos esa declaración de Javier Solana, porque nos chamou moito a atención cando empezou a crise de Chipre, ese adxetivo chapucera de toda a xestión que se fixera neses días, pero varias cousas para comentar deste vídeo. Contrastábamos eses dous datos de paro, o de Baviera e o de Andalucía, absolutamente chamativo, e hai unha palabra que probablemente todo o mundo asocie con Europa, que é a palabra cohesión. Hai uns fondos que incluso tiveron ese nome. Isto non é unha constatación do fracaso da Unión Europea, que haxa dúas rexións de dous dos países ricos, en teoría, da Unión, que teñen esas tasas de paro tan diverxentes? Sí, Europa sempre tivo neste proceso de construcción europea, do que falábamos antes, en permanente construcción, en permanente evolución, sempre tivo moitas diferencias. Tratou de crear a través das políticas de cohesión, que son políticas de cohesión social, territorial, medioambiental, económica, por suposto, tratou de crear unha idea de garantir a igualdade e de garantir o equilibrio. Conseguiuse? Non se Parece conseguiu que non. Con estes datos, non se conseguiu. Intentouse, sí, intentouse, porque efectivamente esas políticas de cohesión que naceron xa hai moitos anos pretendían evitar esas desigualdades territoriais, esas desigualdades sociais, esas desigualdades de renta. En moitos casos, pois, nivelaron. Que pasa? Que os efectos da crise, pois, agravaron máis esas situacións de desigualdade e a día de hoxe, coas tasas de desemprego que estamos tendo, pois aínda se puxeron máis en evidencia as diferencias. As políticas europeas de cohesión foron necesarias, son necesarias, deben de continuar, pero que tamén estamos vendo é que estes gobernos de dereita, dos que antes comentaba, pois que son nestes momentos os motores da construcción europea, desa Europa neoliberal, pois están apostando por políticas que non influen no crecimento, que non crean emprego, que non dan solucións, que están garantindo unha austeridade, están impoñendo unha austeridade suicida e, sobre todo, que non están dando facilidades á cidadanía para a recuperación. Un dos instrumentos fundamentais desas políticas de cohesión, que coincidimos en que fracasaron a vista dos feitos, nos temos que remitir, foron os famosos fondos de cohesión. Dilapidou España eses fondos de cohesión? Teñen os fondos de cohesión, que son moi necesarios e que ademais nos correspondían por dereito, por renda, porque estábamos nunha situación de renda, no caso galego, pois moi inferior a media, esa media comunitaria a que aspiramos, a que esperamos pois ter algún día, pois resulta que eses fondos de cohesión en moitos casos non foron ben utilizados. Temos un exemplo moi cerquiña aquí, que pois o caso da depuración de augas, o caso do saneamento integral das rías, ben sexa pois no caso recentemente desa delegación que viñemos da ría visitada en Ferrol, da ría do Burgo, tamén da ría de Burgo, da ría de Vigo, entre outras rías. Houbo fondos europeos para o saneamento desas rías e resulta en que primaron os gobernos? Pois en portos deportivos. Si esa foi a escolla, eu creo que aí sí que houbo. E onde estaba Europa nese momento? Porque, lóxicamente, parece lóxico que hubo un fallo na administración deses fondos por parte dos gobernos de aquí, pero onde estaba Europa? Pois Europa estaba en plans de alcance regional, pero que se xestionaban de xeito estatal. O BNG sempre defendeu que se xestionaran aquí, en Galiza. Eses plans, pois ao final creábase un marco comunitario a nivel estatal. E entón que se defendía, pois no caso do Fondo de Cohesión, que foi evidente que era un fondo para infraestructuras, para estradas, para desenvolvimento dos transportes, pero tamén para o saneamento. Claro. Evidente, para o medio ambiente. Pois en que decidiu o Estado? Pois investir en determinados aeroportos, deixando a outros de lado, non investir en portos. O Estado, a Administración Autonómica tamén dispuxo de fondos propios, da capacidade de administrar fondos. Sí, despois tiña que aplicar eses programas que se chamaban de desenvolvemento regional. Pero a pregunta é por que Europa non controlou o destino final deses fondos? Porque quen tiña que executar eses fondos era o Estado, e Europa só controla cando hai unha denuncia, porque considera, pois, que se fai ese reparto en función da renda, e controla cando hai unha denuncia. Cando hai unha denuncia, intervén a OLAF. Intervén a OLAF, como está intervindo, pois, por exemplo, coa Diputación de Ourense. Intervén a OLAF cando se ve que hai un mal dispendio do uso dos fondos europeos. Pero que interviu? Interviu tarde. Desgraciadamente interviu tarde. Posiblemente se intervira antes, habería hoxe en día unha maior credibilidade, porque se os fondos europeos... O mellor o país estaría de outro xeito tamén, non? Claro, que se os fondos europeos, os fondos de cohesión, foran destinados a verdadeiras necesidades, proxectos estruturais, claro, a mellorar o tren de cercanías, por exemplo, a crear un enlace, pois, de toda a costa atlántica con Portugal, que eso era crear ademais aí dúas zonas en conexión que teñen máis de 7 millóns de habitantes en común, apostar polo saneamento, pola banda ancha, apostar por infraestructuras nas escolas, que hoxe, pois, cos efectos da crise tamén están padecendo, apostar pola innovación, polos nosos sectores productivos, claro, francamente, que quedaron moi a desleixo, pois, deses fondos europeos, tanto fora para a pesca, para a agricultura. Se tiveran investido ben, este país estaría de outro xeito. Pero priorizouse outro tipo de proxectos. Esa sensación parece que a podemos ter todos. Bueno, veíamos en ese vídeo a Angela Merkel. ¿Manda tanto a señora Merkel en Europa? Manda moito, pero manda moito... Porque Angela Merkel é unha xefa de Estado, quero dicir, equivalente a Mariano Rajoy. Sí. Por que Angela Merkel manda tanto en Europa? Manda moito porque Alemania, pois, ten o poder que ten. Ten o poder que ten e un poder moi grande, un poder tanto en representatividade, no Consello, na Comisión e no Parlamento Europeo. Pero manda moito porque os cidadáns quixeron que mandara moito. Apostaron por un goberno de dereitas, e insisto naquela idea de goberno de dereitas. Fundamentalmente eu vina hai pouquiño nunha audición que tivo no Parlamento Europeo, na que fomos convocados, pois, todas as eurodiputadas e eurodiputados. Fala cunha linguaxe moi sinxela, ela fala cunha linguaxe moi pouco tecnocrática, fala moi directo. Entón, esa maneira de convencer de que está aplicando políticas de austeridade cando está francamente impulsando esa Europa neoliberal. Claro, porque tampouco está moi de acordo que a socialdemocracia alemana non este exactamente de acordo con Angela Merkel, probablemente está máis de acordo de que poda aparecer desde aquí, non? Sí, posiblemente hai un pacto de Estado na propia Alemania, non? Hai un pacto de Estado. Eu vexo que aí quen se desmarca máis son grupos minoritarios neste momento, claro, e grupos ecoloxistas, como poden ser os nosos representantes verdes no Parlamento Europeo, que se desmarcan, evidentemente, desa posición económica, desa posición tan neoliberal, pero o que está claro é que a Europa que defende a Merkel non é a Europa que nos queremos. Eu, mesmo como muller, non me sinto identificada co tipo de políticas que aplica, que non favorecen nen a igualdade real, nen favorecen, pois, esa idea de cohesión que se algo caracterizou a Europa foi a cohesión e foi a aposta por unha Europa solidaria. Bueno, falábamos de Europa, dos problemas de imaxen que nestes momentos pode ter ese proxecto europeo aquí en España, pero quería falar tamén de Galiza, deste país, bueno, dos problemas que a incorporación de España á Unión Europea conlevou para, sobre todo, os sectores productivos primarios deste país. Imos velo. La entrada en la Unión Europea supuso un punto y aparte para dos de los sectores productivos más importantes de Galicia, la pesca y la agricultura. Ambos pasaron a formar parte de las conocidas como políticas comunes. Lo que la flota pescaba y lo que los ganaderos producían dejó de depender de sus capacidades para estar supeditado a las órdenes de Bruselas, como en forma de cuotas. Todas las especies de alta mar tienen desde entonces un cupo máximo, al igual que la leche que se produce en las granjas. El resultado en el mar, barcos infrautilizados que faenan por debajo de sus capacidades. En tierra, ganaderos que tuvieron que tirar litros y litros de leche a la basura, porque cuando tuvieron que declarar su producción real la redujeron y ahora se han endeudado en comprar más cantidad de una cuota que la misma Unión Europea que la creó la va a suprimir. No nos llega ni para costear los costes de producción que tenemos. Thank you. El punto de vista de Bruselas, que hay que racionalizar entre todos los miembros, un principio que conoce bien el naval gallego de titularidad pública. En Ferrol, un acuerdo comunitario los limita a la construcción militar. Bueno, o Bloque Nacionalista Galego foi moi crítico no proceso de adhesión de España á Unión Europea. Veulle mal a Galicia a incorporación de España á Unión Europea? Pois en determinadas políticas, no que son as políticas comuns, un pouco con esa mesma idea desa Europa que nos queremos, que é distinta da Europa que defende esas políticas comuns, en determinadas políticas non lle veu ben. Non lle veu ben. Acabamos de asistir a un proceso de reforma da política pesqueira común, da política agraria común, acabase de votar recentemente no Parlamento Europeo. Era un momento de enorme inflexión para mudar as políticas comuns, para facer pois unha aposta por eses sectores productivos, e resulta que tanto en política pesqueira como en política agraria pois séguese na mesma tendencia. No caso da política agraria, pois favorecendo axudas directas que favorecen os latifundistas, que non favorecen as pequenas explotacións do noso rural galego, que ademais fixan poboación, que crean emprego, que son sustentables ecolóxicamente, das que o BNG sempre vai a ser defensor profundo, non? No caso pois da política pesqueira común, pois agora que tamén acabamos de votar esa reforma 2014-2020, non apostou pola defensa da pesca artesanal, do marisqueo, senón por grandes proxectos de acuicultura, cando aquí temos unha acuicultura de pequena escala, un marisqueo, un cultivo de mexillón único. Pero polo que está dicindo non lle veu ben no principio, pero o futuro parece que tampouco lle vai vir ben como consecuencia desto. En determinadas depende moito da negociación que se fixo, non? E a negociación non foi boa. Pero digo que neste momento futuro, que decir, houbo tempo dende entón para que se correxiran eses problemas, pero lonxe de correxirse esos problemas, polo que está contando, vanse a acrecentar como consecuencia dese novo regulamento que se acaba de aprobar. Sí, pódense acrecentar porque ademais hai unha situación de esa situación de partida que xa era inxusta, pero ademais neste momento coa situación pois do agravamento da crise que vai a ter moito impacto. No caso do naval acabamos de velo, non? Non só non se pode construir barcos civís en Ferrol, senón que no caso pois do Taslis foi un verdadeiro escándalo e acabamos de velo tamén co dique flotante en Ferrol, no que nen a Xunta nen o Goberno do Estado pois pediran nen sequera unha petición formal para que pudiera ser construído ese dique flotante tan necesario para o noso naval. E así repetidamente. Nós por eso temos moi claro o que defendemos alí, e defender esos intereses galegos, defender que haxa unha política agraria que beneficie ao noso sector productivo lácteo, agrario, da transformación de produtos, e defender unha política pesqueira común que beneficie ao sector pesqueiro galego, que é pois único en Europa, que é un sector moi importante e que para o noso país é vital, do que dependen moitísimas... Despois desta radiografía non ten a sensación de que a xente que nos está escoitando poda ter a sensación de que Europa é un problema nestes momentos? A idea é que para que Europa non sexa un problema, nós podemos tamén cambiar Europa. E cambiase con unha decisión, con un voto diferente, cambiase apostando por políticas moito máis sociais, que defendan aos sectores productivos, cambiase Europa, pois tamén primando opcións que non defendan estas políticas neoliberais. E, por suposto, eu teño aínda moitas esperanzas, teño ilusión en que podemos mudar as cousas e ver que temos, pois, francamente, a idea de que para nós, alá onde estén defensa dos intereses galegos, alá imos estar, non? E, polo tanto, non nos imos apear. Non quería deixar de comentar unha cuestión que falábamos antes de empezar o directo desta entrevista, que é o nome co que Ana Miranda é coñecida pola comisaria de pesca, pola famosísima señora Damanaki. Como lle chama Ana Miranda Damanaki? Bueno, chama en inglés Miss Small Scale Fisheries, a señora da pesca artesanal ou a deputada da pesca artesanal, porque sí é certo que nós conseguimos algo moi importante, que foi que se diferenciara mesmo nesa denominación e para obter fondos europeos que se diferenciara entre a pesca artesanal e o marisqueo e a pesca industrial. Pero entón, está dicindo Ana Miranda que a comisaria de pesca non tiña clara esta distinción. Non o tiña claro, non o tiña claro porque... Galicia sabe onde está. Europa, sí, agora sabe onde está porque xa veu aí recentemente e aparte eu creo que a insistencia das nosas preguntas e iniciativas parlamentarias pois tamén a puxo en situación evidente, non? Pero que sí é importante que a Unión Europea en materia de política pesqueira non distinguía entre política pesqueira industrial, entre pesca industrial e pesca artesanal e de marisqueo. Cando para nós a pesca artesanal e o marisqueo é vital, porque aquí hai máis de 36.000 postos que dependen directamente da pesca artesanal, tamén incluindo, pois, o cultivo do mexillón, incluindo a acuicultura de pequena escala, o marisqueo, a recollida, a cría, e polo tanto, pois había que facer esa defensa, incluso na terminoloxía, non? Non é o mesmo. Eu mesma fun autora, pois, dun informe para a Comisión da Política de Cohesión, para a Comisión de Desenvolvimento Regional, sobre ese tema, que tamén influiu, xunto con outros eurodiputados e eurodiputadas que defenden a pesca artesanal, en que se cambiara esa denominación, non? Pero en xeral, históricamente, España, os representantes dos diferentes gobernos españois foron quen de transmitirlle a Europa bueno, a envergadura, a importancia, a profesionalización, o saber facer do sector pesqueiro aquí en Galicia? E que o Eran coñecedores do que estamos falando, o sea, da importancia que ten o sector aquí? O peso de España, do Estado español, neste caso na Unión Europea, era un peso relativamente pequeno. Eso para empezar. E dende logo primaron outros sectores, primaron o sector hortofrutícola de outras zonas, primaron o sector agrario de outras zonas, con intereses moito máis latifundistas, pero non se primou esa economía de pequena escala que crea, pois, a pesca costeira, artesanal, o marisqueo, que crea, pois, o sector productivo agrogandeiro galego. Non se primou eso. E ademais é que viuse claramente na ausencia da Xunta e do Goberno galego nesta negociación tan importante que se iniciou nada máis e nada menos que en xaneiro de 2012, coincidiu con o noso escano. Cando as cousas ademais xa estaban como estaban. Bueno, estamos rematando xa, pero aínda me queda unha pregunta e unha gamberrada. A pregunta: se tivera que definir Europa, que é Europa? Pois Europa é un proxecto común de paz, de democracia, e a miña Europa, a nosa Europa, a Europa que defende o BNG, é a Europa social, é a Europa dos povos, na que Galicia, sen dúbida, ten que estar. O que non é Europa é esta Europa que se está construindo hoxe en día. Bueno, e a gamberrada, vou sacar antes de nada aquí unha pegatina que teño aquí, porque saben os nosos espectadores que se está celebrando dende hai moito tempo o xuizo do Prestige aquí na cidade da Coruña. Bueno, coincidindo con a celebración dese xuizo, hai uns días unha persoa trouxome esta pegatina que seguro que todos vostedes lembran, que ten que ver con ese movimento que naceu coincidindo con esa catástrofe. Unha pegatina que ten unha historia vencellada na Miranda e co príncipe Felipe, creo, non? Bueno, ten unha historia vencellada, eu creo que a todo o país, a toda Galiza, ao nacionalismo galego, sen dúbida, que é a historia dunha catástrofe, que é a historia dunha mobilización social única, e é unha anécdota, pois sí que é unha gamberrada, sí que é unha gamberrada, unha reunión que tivemos en Cádiz con motivo da Cimeira Latinoamericana, na que estaba, pois, ese señor, para mí é un señor, non teño tampouco outra calificación. Entón O fillo do xefe do Estado. Sí, exactamente, bueno, pero agora é ese señor. Estaba pois ali na reunión, entón viña a falar a cada eurodiputado, a cada eurodiputada. Entón, cando me tocou a min, tampouco din maiores conversas, pero evidentemente hai que ser educados con todo o mundo, pois dinlle esta pegatina, porque sempre levo esa pegatina comigo a todas partes, teño moitas no bolso, por certo, dinlle para a súa muller, para que lembrara que había 10 anos, pois se esquecera, que fora o accidente do Prestige e que aínda non está resolto, pois, as responsabilidades. Tamén foi unha gamberrada, creo que sí. Sí, como reaccionou el? Sí, gardouna no peto. Sí, no peto. E nada máis, tampouco me preocupa como reaccionara, pero por si se esquecera. Bueno, pois disculpas pola gamberrada, porque comentábamos antes de empezar a entrevista, pero me parecía que estaba estupendamente como colofón desta interesantísima conversa. De verdad, Ana Miranda, muitísimas grazas por acompañarnos esta noite. A ver si eses problemas que efectivamente quedan de manifesto ten a Unión Europea e ten Galiza como consecuencia de estar na Unión Europea resólvense, porque probablemente será o camiño para que a todos nos vaya mellor. Muchísimas gracias e moita sorte. Pois moitísimas gracias a ti tamén. Bueno, vamos a hacer una pequeñita pausa, pero antes les voy a dejar con un pequeño consejo para que sepan algunas y algunos, si quieren, cómo maquillarse.